mozo foi gravado camiñando de madrugada armado cun coitelo e berrando que quería matar a alguén. Un veciño gravou toda esa escena e foi ese veciño precisamente quen alertou a policía. O mozo ia acompañado por un amigo nas imaxes. Vense a ambos aparentemente afectados polo alcohol ou por algunha droga, porque en varias ocasións vese como o mozo cae ao chan e o amigo lle axuda con dificultades a levantarse. Tamén trata de convencelo para que garde a arma e mude de actitude. Os dous berran e o que vai armado ao parecer quere volver ao centro a matar a alguén. Finalmente, o amigo que viste chaqueta gris consegue quitarlle o coitelo, tírano na zona axardinada e seguen o seu camiño un pouco máis calmado. O veciño que gravou toda esta escena esperou a que os dous mozos marchasen e baixou do seu domicilio para localizar o coitelo e avisar á policía.